Pepe e María Barrio colócanse como líderes do Campeonato de España inclusivo de motonáutica Grupo da Vila. Portosín acolleu o inicio da competición que esta fin de semana se traslada a Outes. Esta fin de semana arrancou en Portosín o Campeonato Galego e de España inclusivo de motonáutica Grupo da Vila, e as dúas competicións contan xa cos seus primeiros líderes, os locais Pepe Barrio e María Barrio Bouzas. As augas da Ría de Muros en Noia acolleron esta primeira proba dos campeonatos na que se deron cita 13 equipos. A proba transcorreu sen problemas. Primeiro preparouse o campo na auga preto do Porto Deportivo de Portosín coa instalación dunha gincana cuxo trazado se tivo que navegar nun tempo estimado de 2 minutos 45 segundos e a tripulación que máis achegou a este rexistro foi a noiesa formada por Pepe Barrio e María Barrio Bouzas. A dupla parou o crono en 2 minutos 47 segundos. A segunda praza foi para José Francisco Iglesias e María Barrio, que tardaron só un segundo máis en completar o percorrido, mentres que o bronce foi para Enrique Dios e María Barrio. Tras o campeonato vivido nas augas que bañan o Náutico de Portosín foi a quenda da entrega de premios, tamén os correspondentes ao 2024 tanto do Campeonato Galego como do nacional desta modalidade, e nas dúas competicións houbo coincidencias. O ouro foi para José Luis Álvarez e Gonzalo Eugenio, a prata para Joaquín Barrio Guldrís e Joaquín Barrio Bouzas, e o bronce recaeu en Enrique Dios e Joaquín Barrio. A seguinte proba do campeonato deste 2025 desenvolverase esta fin de semana en Outes. Hoy hemos empezado con la primera prueba del Campeonato Gallego Inclusivo y Campeonato de España, patrocinado por el Grupo da Vila, y hemos empezado en Portosín. La siguiente prueba será en Outes la próxima semana. O Campeonato Inclusivo de Motonáutica Grupo da Vila conta cun circuito composto de 6 probas, das que a súa totalidade conforman o Campeonato Galego e só 3 o nacional, sendo estas últimas as de Portosín, Outes e Vigo, con sedes como Tomiño, Agolada ou Castrelo de Miño.